Está en Soulecín. Así que damos comezo a este pleno extraordinario. Digo que damos comezo a este pleno extraordinario con un único punto na orde do día. O primeiro punto sería, perdón, con dous puntos. O primeiro é a aprobación da acta da sesión anterior, aínda que é extraordinario podemos aprobar a acta igual. Así que hai algunha alegación que facerlle a acta. Se non hai ningunha alegación, entendo que queda aprobada por unanimidade. Segundo punto da orde do día, segunda señora secretaria. Resolución dos recursos potestativos de reposición contra a aprobación da RPT. O dictamen da Comisión de Obras Medio Rural e Cementerio do día 16 de decembro dictaminou favorablemente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, desestimar os recursos potestativos de reposición presentados por os traballadores que aquí se relacionan en base aos argumentos xurídicos que constan no informe de Secretaría incorporado ao expediente electrónico emitido con data 11 de decembro de 2025 e co CSV que aí se mostra e que se trasladará aos interesados os efectos da súa motivación. Segundo, notificar o presente acordo aos interesados facéndolles saber que pon fin á vía administrativa que contra o mesmo poderán interpoñer recurso contencioso administrativo ante o xulgado contencioso administrativo de Ourense no prazo de 2 meses de conformidade co artigo 46 da Lei 2998 da xurisdicción contencioso administrativa. Todo elo sen perxuízo de que poidan interpoñer os interesados calquera outro recurso que puideran estimar máis convinte os seus efectos. Moitas gracias. Bueno, pois o dito, este pleno extraordinario simplemente é un pleno máis ben técnico porque ten que pasar por pleno a resolución dos recursos que se plantearon a aprobación definitiva da RPT e, polo tanto, é o motivo de celebrar este pleno hoxe. Marga? Pois, nada, grazas, alcalde, bo día a todos e a todas. Pois, eu creo que pouco máis queda que dicir do apuntado pola señora secretaria e o señor alcalde. Nada, resumir outra vez un pouco o tema. Despois da aprobación da RPT aquí en pleno no mes de outubro, recibíronse 6 recursos potestativos de reposición. Estes recursos foron presentados en prazo e en forma. Hai un informe xurídico que rexeita cada un destes recursos e, polo tanto, o que facemos agora, tamén cumplindo cos prazos legais, é aprobalo en pleno para poder notificarlos a cada un dos interesados. Entendo que todos tivemos acceso a este informe xurídico e, polo tanto, a non ser que haxa algunha petición ou algunha pregunta, non imos incidir porque está no expediente incorporado e polo tanto entendemos que todos somos coñecedores das alegacións e que, bueno, das respostas ás alegacións que hai contidas neste informe xurídico. Gracias, Marga. Sí. Manuel. Bos días, grazas. Consideramos que é un tema complexo. Por un lado, a RTP é un sistema interrelacionado, por iso as reivindicacións individuais son difíciles de encaixar sen desmontar todo o sistema, non? É difícil conxugar a necesidade de un sistema obxectivo, coherente, como é unha RTP, coa percepción humana de que pode ter unha persoa de como se valora o seu traballo e o seu esforzo. Créase, digamos, unha tensión irresoluble, potestade que ten unha administración de autoorganizarse cos dereitos individuais e o factor humano. Entre as alegacións que estamos considerando están a falta de motivación na desestimación das alegacións, a caducidade do expediente da RPT, pídese máis puntuación nos dous casos, que se valore a dificultade técnica e responsabilidade, que se puntúe máis a perigosidade, incumprimento da negociación colectiva e do compromiso da mesa de negociación, discriminación retributiva dos oficiais, que non se inclúa ben a porcentaxe do tempo de traballo, non dá resposta durante o período de información pública, a ausencia de valoración da incompatibilidade. Serán as alegacións. E o informe xurídicos de Secretaría, como ben dixo a concelleira, desestima todas as alegacións atendendo a fundamentos xurídicos como sen ir ordenadamente, que no trámite de información pública non ten que ser unha resposta individualizada, que non hai indefensión, xa que esta hai que demostrala, que a RPT non é unha sanción, por iso non
hai prazo, ou digamos os prazos son máis flexibles, que as diferenzas salariais ou de pedir máis puntos ou que conte a perigosidade ten que ver coa discrecionalidade técnica, a administración ten os técnicos que valoran, son os recorrentes os que teñen que demostrar que a valoración é arbitraria, que a mesa, sigue dicindo o informe, que a mesa de negociación elabora borradores que non son vinculantes, que non se valora a incompatibilidade, senón que non ten marcador, non ten casilleiro, que a xornada de traballo do 85% só ten un carácter descriptivo, a sentenza do xuíz de considerar 90% segue intacta, habría que recorrer ao dereito laboral e a RPT é unha norma administrativa. Como dixemos antes, non é fácil compaxinar a necesidade dun sistema obxectivo como é a RPT coa percepción humana que ten unha persoa de como se valora o seu traballo e o seu esforzo. Por eso o noso grupo vaise a abster. Gracias, Manuel. Antonio. Buenos días. Nosotros vamos a seguir en la línea que teníamos con la RPT y también nos vamos a abstener. A mí lo que me llama la atención es que esta última que se aprobó deja sin efecto una aprobada inicialmente en el 2009. Yo creo que este es un documento fundamental para el desarrollo diario de las funciones del Concello y que teníamos que ser mucho más ágiles cuando haya un tema de este tipo, no tardar 16 años en aprobar una RPT que viene bien a todo el mundo, a los trabajadores, al Concello y por ende al ciudadano. Y nada más, gracias. Bueno, eu pola miña parte decir que non son 16 anos, esta RPT empezouse a negociar no ano 2017, sí que son 8 anos, eso é verdad, e se non foi aprobada no seu momento non foi porque non quixera o grupo de goberno, sino porque non se chegou a acuerdos e cando estábamos a punto incluso coa posibilidade de que positivamente que se votara ou que se aceptara, pois algún representante se votou para atrás, bueno, o que pasa nas negociacións, así que negociacións houbo moitas, non moitísimas, porque en 8 anos deu para moitas negociacións e aí están as actas de todas as que están no expediente, de todas as xuntanzas que foi habendo, logo se nos meteu no medio a pandemia, etcétera, pero bueno, que realmente foi moi negociada e eu creo que unha parte ou prácticamente a totalidade de todas as reivindicacións que se nos plantexaban agora nestas alegacións perfectamente poideron haber sido postas sobre a mesa cando se levou a cabo todo o proceso de negociacións e recordar tamén que foi aprobada pola unanimidade de todos os representantes dos traballadores e traballadoras do Concello, polo tanto, pois aquelas persoas que se podían sentir en algún momento discriminadas perfectamente podían haber dito aos seus representantes, oye, que isto tú non mo votes a favor porque non encaixa as miñas necesidades ou as miñas peticións. Polo tanto, eu creo que estuvo perfectamente, primeiro, negociada, segundo, esa aprobación por unanimidade, polo tanto, eu creo que indefensión ninguna. Así que pasamos a votar, votos a favor, 8 votos a favor, en contra, ningún, abstencións, 7 abstencións. E como era un pleno extraordinario e non hai máis asuntos que tratar, pois levantamos a sesión e feliz Navidad outra vez.